Escoitamos que a monarquía non é lexítima porque foi imposta por un ditador. Non imos negar un feito histórico, pero parece que olvidades dúas cousas. Primeiro, que Felipe VI xurou a Constitución. E segundo, que no 78 houve un referéndum para aprobar a Constitución, na que aparecía a monarquía como forma de Estado. Non é certo, polo tanto, que a soberanía popular non tivera nada que opinar neste tema. Cabe a posibilidade de outro referéndum? Sí. Pode ser convocado, é dicir, é legal? Sí. Pero ten que ser aprobado polo Congreso e autorizada polas diputadas e diputados. Ata onde non sabemos, en calquera democracia, estes son os nosos representantes. Poderíamos debater se a monarquía é máis ou menos ética como a república, se é máis ou menos barata, mais o certo é que non é algo que nos sexa imposible resistirnos. Nesta primeira quenda vou debullar un argumento inicial de tipo histórico. A medida que a humanidade foi avanzando cultural e éticamente, máis e máis países foron sustituindo os seus monarcas por parlamentos. Actualmente a ONU está conformada por 194 países, dos cales tan só 44 son monarquías. Isto quere dicir que nos nosos días de hoxe tan só un 15% dos países do mundo son monarquías. Ningún dos países de nova creación ou que se independizaron optaron pola monarquía. Porque, como quedará demostrado ao longo deste debate, esta institución non só é perfectamente compatible coa democracia, senón que en moitas épocas de historia e en diferentes países foi garante desa democracia. Probablemente oiremos cuestionar a legitimidade da institución monárquica ao longo deste debate, incidindo na súa orixe, no seu carácter antidemocrático, na súa falta de consenso, pero todas esas teses parten dunha soa idea totalmente falsa desde o noso punto de vista e que vincula as monarquías actuais coas monarquías absolutas. E, polo tanto, o único xeito de rachar co totalitarismo absolutista sería eliminar a institución monárquica. E seguindo co siloxismo, todos aqueles países que a día de hoxe continúan a ser monarquías carecen de credibilidade democrática, xa que no seu ADN está pegada do absolutismo. Nada máis longe da realidade. Miremos a Europa. Consultemos os distintos indicadores de calidade dos países, índice de desenvolvemento humano da ONU, índice de progreso social, e veremos como as monarquías europeas sitúanse nos primeiros postos dos rankings que eses organismos elaboran en canto a calidade democrática se refire. Por último, vou citar o de constitucionalidade. As democracias articúlanse por medio dun texto público, o cal ofrece garantía dos principios básicos de liberdade e igualdade. Este texto é a Constitución. Cando xurou Juan Carlos I a Constitución? Porque, se mal non lembramos, o único que xurou foron os principios do movimento nacional. Se en España hoxe temos unha monarquía, é porque decidiu Francisco Franco, famoso demócrata de toda a vida. Supomos que nos ides dicir que foi a única forma de transición posible dunha dictadura a un sistema parlamentario. Pero recoñecer este feito é recoñecer tamén que a nosa democracia é unha concesión, non un dereito da cidadanía. A palabra súbditos está anclada ao pasado. No século XXI non podemos falar que nós seamos os súbditos dun monarca. Neste caso, seguro que os monárquicos nos dirían que o rei en realidade non goberna e que é tan só unha figura representativa, mas eu considero que é o máis contrario que existe fronte á igualdade da humanidade que as democracias promoven. E, por outra banda, respecto ao suposto apoio social que reciben as monarquías occidentais, debo lembrarvos que no caso de España foi no 2015 a última vez que o CIS lle preguntou á poboación pola súa opinión. E a poboación otorgoulle unha nota de 4,34 puntos por debaixo da Garda Civil, os medios de comunicación e as Forzas Armadas. O rei debe ser imparcial. Non necesita representar a unha fracción do pobo. Representaría a todos, polo carácter do seu goberno. Pero con respecto ao que dixeches anteriormente de que só en 3 dos países democráticos gobernan reis, non crees que nos estás dando un pouco como a razón de que o sistema monárquico é un pouco retrógrada nese sentido? Non, quería dicir que de todas as monarquías que existen actualmente, só hai 3 que siguen ancladas nese xeito. O resto conseguiu avanzar. O único que necesitábamos é tempo. O único que se necesita para avanzar é tempo. Solamente o que quería dicir é que estas 3 monarquías son as que aínda non chegaron a este paso de poder deixar a muller poder gobernar.
Ademais, no caso español, a nosa monarquía é froito de circunstancias históricas moi concretas. A transición política desde a dictadura franquista. Pero xa levamos máis de 40 anos sen dictador. Até cando imos vivir hipotecados pola súa herdanza? Temos que aceptar un sistema político clasista, sexista, pouco transparente e non democrático por medo ao futuro? Non.